era visto a Pitón. Onte chegou o circo a Lameiro. Circo dos bos, dos de toda a vida, dos legítimos, non como as merdas que hai agora. Había un oso vello saltando co domador, que era o que collía tamén as entradas. O domador, non o oso. Ainda que o oso, se se pon, tamén colle as entradas sen problema ningún. Había uns pitufos, que en realidade non eran pitufos, eran ananos pintados de azul. Había un equilibrista que lle caían todas as cousas, había un Doraemon, pero tampouco era Doraemon de verdade, era o domador disfrazado. Mundo do circo, amigos. Pois eu pensaba que era Doraemon de verdade. A mí xa se me facía raro que Doraemon estivese en Lameiro, porque se ainda fose en Santiago de Compostela, pois ainda podía ser que fose Doraemon de verdade, pero en Lameiro que pintaba. A mí se me molaba a min coñecer ao Doraemon de verdade. Ten que ser un tipo super simpático. Kevin, Doraemon non existe, é un debuxo animado. Sí. Ai, ti tamén é simpática, mamá? Pero como non vai existir Doraemon? Si Doraemon xa é na televisión, e todo o que xa é na televisión existe, mamá. Por favor. E tamén me gustou moito foi... Como se chamaba este? Alibaba o forzudo. A Xerezade, que bailaba cunha serpe pitón de 10 metros. Que maravilla. Daba medo, pero que soltura se lle vía a rapaza. Pois dis que andaba moi fastidiado o empresario porque lle marcharon o forzudo ca rapaza da serpe. Dis que marcharon, escaparon do circo para vivir xuntos. Carai, pois sí que vai notar o circo, vai notar de carallo sin eses dous. Pois o que ten que sair de aí se teñen un fillo. Imagínate o fillo de Alibaba e Xerezade. Que pode sair de aí? Non sei, un superheroe, un unicornio, un Shin-chan. Maravilla, que maravilla, unha cousa romántica, de verdade. Sí? Como que marchou? Como que... Pero ti estás segura? É que imos facer agora? Ai, mi madriña, que medo. Resulta que cando Xerezade marchou co forzudo, con tanta paixón como levaban, esquezou a porta da gaiola aberta e a Pitón escapou. Sí, agora anda a tipa por aí cos seus 10 metros por Lameiro adiante. Non creo que dure moito, que a tal hora seguro que as alimañas que temos no monte apaparon. Ese bicherío papa todo o que se lle pon por diante. Ou eso quería eu. Hola, non temos clase. Tiven que convencer os rapaces de preescolar de que a Pitón os ia comer. Mucho grave, meus pobriños. Entón os profesores tiveron que suspender as clases. Pero por que fixeches tal, fillo? Mi mamá, para protegelos. Menos mal que estou eu aquí para pensar en eles, pobriños. Home, visto así non é moi ben, estou orgulloso de ti, Bueno, era por iso e porque mañán temos un exame. Entón, claro, como o da Pitón, un dos rapaces de tanto que chorou, tivo que ir pro hospital porque lle entrou un trauma. E claro, se suspenderon as clases e mañá non temos o exame. E así, por culpa de Kevin, desatouse a alarma social en Lameiro. En Lameiro, como xa deberíades de saber, somos un pouco exaxerados para todo. Eu suspendín o reparto. Eu polo corpo de carteiros non o todo, pero que non podes por a miña vida. Tío, que estás en un conto... Cala a boca, me ti falo que sexa por non traballar. Pero, Moncho, a vida dun carteiro é moi importante. É como un general na guerra, entendes? E se levo escopeta, e por se aparece, e pego-lle un tiro. Como sodes, Vou mexar, vou mexar. Non, imposible, teño os baños clausurados. Outra vez sanidade, non? Non foi sanidade, é por min. Se aparece a culebra esa, ven polo caño para arriba e lle morda as partes a un cliente, que pasa? De quen é a responsabilidade? Non sabes, teño que mirar eu pola miña xente, non? A ver, cando te preocupou a ti a clientela, a túa xente? Por favor, se tes eso todo cheo de merda e a familia de nosiñas atacan día sí e día tamén aos que imos mexar. Que carallo, pero xa dixeche ti, as de nosiñas son como a da familia, entendes? Que terá que ver unha cousa ca outra? O que queira mexar o cajar que vai a de monte, sabes? E así a responsabilidade é de cada un. Busqueis, amigo, ponme algo aí para beber, suave, e para esquecer o ataque desa besta. Atacou no Pitón? Non, foi mamá. É que cheguei a casa cunha bufanda e redor do pescozo a mamá pensou que era Pitón, quixo defenderme, atacoume con coitelo e botou como do conto.
cousas de mamá. Estaba todo o mundo lanzado nesa voráxine de medo por culpa da Pitón. E toma, veñes a min. Pero que faz, Elvira? A Pitón, home, a Pitón. Era o cable da tele. E así quedamos sen poder ver luar por culpa da alarma social. Por aí. Menos mal que todo se esquecer en pouco tempo, porque estas cousas logo pasan de moda. O carallo é que a prensa e a televisión teñen os seus tempos. Oi, parece que a xente lle foi perdendo medo a Pitón, a saber onde andará o animaliño a tal hora. Xa no super nin se fala do tema. Que va? Non temos clase. Viñeron gravar os de National Geographic e viñeron gravar a Pitón asasina. E agora todo o mundo ten medo. Ven. Que va? E os de National Geographic seguironlles unha morea de radios, televisións e prensa de todo o mundo. E todo Dios opinaba. E claro, en Lameiro somos moi amigos de fantasear e creernos as nosas propias extremonías. Vina, claro que sí. En varios buzóns. Terrorífica. Quero unha indemnización por danos psicolóxicos. Contalles, mamá. Contalles. Atacoume, claro que sí. Hai que acabar con esa besta inmunda. Seguro que foron os ecoloxistas que a botaron por aí. Desgraciados. Di que sí. Si temos que matar e que acabar con toda a bichería salvaxe. Eles se poden cómenos. Fagamos nós o mesmo. E pido a todas as autoridades que declaren Lameiro zona catastrófica e que nos dean os industriais da zona unha indemnización, cartos, para que podamos recuperar a nosa economía. Pois a mí papa moviño dos bocóis. Non fai como a dos tontos que vai beber o leite das vacas. Non, esta é fina, que ven beber o viño. A ver que me paga a min o gasto este. A xunta. A min destrozou o rosal. Que me paga a min? E a min papou unha desbrozadora nova. A xente terá que facerse cargo dos gastos que ocasiona ese animal. Sí, vale. Pode que tamén sexamos algo aproveitados, pero é que unha oportunidade así non se pode deixar pasar. Ia ser unha choiva de cartos para Lameiro. A da Pitón non se sabe nada. Eu penso que a tal hora alguén a colleu e papouna e o carallo, porque aquí en Lameiro somos moito de papar de todo. Estábamos todos encantadísimos, pero ao final acabouse torcendo todo. Era visto. Que tan guapos saímos na tele, Que convincentes fomos, Mira, creo que nos vai caer algo de carto, A con ver... Marcharon todos os periodistas cara a Choupana. E iso? É que atoparon algo que lles interesaba máis ali que a Pitón. Claro que a mí é imposible. Que pode haber máis interesante que a unha besta que papa todo o que se pon no seu paso. É que cando me entrevistaron dixenlles que a min a Pitón non me presionaba tanto como o becerro de dúas cabezas da Choupana. Como? Por culpa de Kevin marcharon todos. E con eles todas as nosas ilusións por gañar cartos a moreas a conta da Pitón. Así de efímero é o interese da prensa pola importancia da nosa Pitón. A Pitón de Lameiro. Mira, tío, que lles importa agora. O becerro de dúas cabezas da Choupana. Pero eu non me rendía, non me rendía. Eu quería darlle importancia á Pitón de Lameiro. E sabedes o que fixen? Tive unha gran idea. Gravar un vídeo e chantalo en internet. Que, nena, estás preparado? Vai llegando, viña. ¡Ah, maldita Pitón! ¡Atacaxesme despiadadamente, Sí, non me vas vender tan fácilmente, non! Vou vender cara a miña vida! Oiches! Como abriches esto, payaso? ¡Pero que acaba el burro! ¡Apaga a miña! ¡Apaga a miña! ¡Apaga a miña, home! Sí, Kevin mandounos en montar. E diredes vos... Parvada, un vídeo onde un pai e un fillo fan o parvo. A quen lle pode interesar eso? Error. Entrad en internet e poñede culebra xigante de Lameiro. Xa veredes, ten máis visitas eso que a Catedral de Santiago. Unha maravilla, un éxito criminal. Grazas a min, volvemos colocar a Lameiro no mapa. A guerra moderna. Non sabedes que desgraza, amigos.
Volveu a toupa. Quen contaba. E desta vez chegou lanzando unha ofensiva criminal. Ten un xardín máis cheo de buratos que a cara de Bob Esponjas. Pero tranquilos, que eu tamén estou preparado para repeler calquera ataque. Queres guerra, toupa? Pois vala ter. Elvira, prepárame un termo de café que vou pola toupa. Ai, mi madriña, todos os anos o mesmo conto. Pero ti non te das conta que non tes chance, home. Que o único que gañas é resfriarte e vir cun dolor de cadrices que non podes. Cala a boca, desta vez vou equipado, Mira, levo unha faixa antifriaxe que lle comprei ao Chino Yun. E despois levo este chaquetón que aquí non entra frío nin nada. Que tanto ten, que a toupa gaña sempre. A ver cando che entra nesa cabezadura que tes, home. Logo que tan derrotista é ese. Se todo o mundo pensase como a ti, París ainda estaría invadida polos nazis a tal hora. E pode que o meu xardín non sexa París e que a toupa non sexa tan xenocidia como a Hitler, entendes? Pero non consinto que ninguén invada o meu territorio cando lle saia da fandanga. Ai, como che anda a cabeciña, mi irmán. Mira, penso que queires, Elvira, pero denantes morto que escravo dunha alimaña. E alá fun chantarme co sacho diante do burato, esperando a que a toupa asome a cabeciña. Como un samurái á espera de que o inimigo ataque. Loitar contra a toupa é como xogar unha complexa partida de xadrez na que calquera movimento en falso pode supoñer a túa derrota. Hai que ter disciplina e paciencia, como na guerra de trincheiras. 8 horas ali parado co sacho en alto e a tipa nin asomoume, home, que tan astuta é. Pero que vai a ser astuta, imbécil. É unha toupa, ten o cerebro máis pequeno que un cacahuete. O que pasa é que ti utilizas para pelexar con ela métodos primitivos de guerra propios dos bosquimanos. E así nunca poderás vencer. Gonzalo, teño probado de todo, home, raticidas, meterlle a mangueira polo burato, acordaste cando me dixeste. Pero nada, o único método efectivo é esperar a que asoma a cabeza e zas, o sacho en todo o gañón. Mal, Moncho, mal. Se quedas parado esperando a que a toupa tome a iniciativa, estás regalando o control da situación. Bailas o ritmo que marcara, entendes? Claro que sí. O que hai que facer é atacar, Moncho, atacar. Ou ti pensas que os marines, cando foron a por Bin Laden, quedaron ali esperando a que Donaciña salira do seu escondrillo? Non, sabes, entraronlle na madriguera, me cago la vía, pum, pum, hasta luego, cocodrilo. Eso que tens que facer ti, Moncho, eso que tens que facer ti, métodos modernos. Bueno, tamén hai que recoñecer que levaron equipamento Champions League, sensores, armas automáticas... Johnny Walkies de larga distancia para estar conectados entre eles, Sí, señor. Moncho, tes que prepararte así para pelear con a toupa. Utiliza métodos modernos e listo. Sí, home, sí, pero vostede que pensa? Aquí teño o Pentágono na casa, ou que? Non vou sacar eu tanta parafernalia armamentística. Por favor, onde vai ser, Moncho? No Chino Yun hai de todo. Si, tiene un bicho que ten o arsenal que ten o Chino Yun na trastenda non é normal. Normal é o que digo eu. Levan anos preparándose para vencernos polas armas cando xa non podan facelo pola economía. Esa é auténtica cara do dragón oriental. Os chinos. E non falaban por falar, amigos. A de material bélico que ten o Chino Yun ali na trastenda. Mirade pa aquí. Gafas de visión nocturna, mancontros estilo US Army e a xoia da corona, subfusil de asalto AK Junior, unha maravilla. En realidade é unha escopeta de balíns tuneada ao gusto da chavalada, pero para matar toupas ben vale. Noi que te pariu. A saber a cantidade de cartos que metiches en toda esa trapallada que levas posta. E mira, os meus cartos son poucos cando o que está en xogo é a salvación do noso territorio. Kevin, queres participar na operación? Estarías encargado de coordinar a comunicación con Manconto. Encantaríame, pero quedei cunha moza. Si me gusta, campeón. Ves, Elvira, por isto é polo que loitamos, para que o noso neno poida disfrutar das liberdades que lle dá este estilo de vida. Déixame, patio, que estás tolo, Moncho. Tolo eu? Veñame, en absoluto. A ver, son consciente de que isto de andar de comando de guerra é unha choqueirada, pero decídeme a verdade, a que home non lle gustaría xogar a guerra? E se de paso teño a oportunidade de cargarme a toupa, faena redonda. Bueno, eu marcho, sorte coa toupa, papá. E ti coa periquita, nené. Elvira, como o neno marchou, vas ter que encargarte ti do Manconto, vale? O meu nome en clave é Marine Magnum, con M de Moncho. O teu é Heroína, con H de Elvira. Elvira non se escribe con H, imbécil.
De todo o que lle expliquei, ela na máis que quedou co das faltas de ortografía. Así é todo. É che ben certo que as cabezas das mulleres traballan noutras frecuencias. E eu... Vale, eu o meu, prepárate, toupa, que aí che vou. Aquí, Marine Magnum, a heroína. Contesta, heroína, cambio. Que queres, imbécil? Comprobar que o sistema de comunicación funciona correctamente. Cambio. Vai rañala, mamalón. Está claro que con ela non podía contar. Pero a cousa aínda se complicou máis, porque ás 4 horas de andar a escuras polo xardín adiante xa empezaba a estar un pouco aburrido de toda esta peripecia. Pero de súpeto aconteceu algo. ¿Dónde vas? ¡Espantaste a Jessica! ¡A la boca, Jortoiro, que casi me meto un balinazo! ¡Mira! ¡Vaya merda! ¡Esta é zona de guerra, payaso! E despois queixanse de que haxa danos colaterais. Hai poucos, carallo, para o meu gusto. Era toupa nin rastro, que tan lista é. A tipa ajóchase na súa rede de túneles como facían os Charlies na guerra de Vietnam. Acordado? Claro, agora entendo por que os americanos queimaron toda a jungla a base de napalm. Ollo, ben visto, igual tampouco é tan mala idea. Que non, Moncho, que non vou deixar que lle plantes lume ao xardín con gasolina. É unha queima selectiva, Elvira, por favor, só na zona dos túneles. Morro con... E agora mesmo vas de cabeza de yunha a devolver toda esa merda que me canse. Iso, así deixas de espiar as parellas polas noites. Cala a boca, payaso, eu non espío a ninguén. Fuches tío que saltache no perímetro de seguridade e entraches en zona de guerra. Xa está ben, que me tedes farta os dous, Ti, de cabeza xa de yunha a devolver todo iso. E ti, castigado ao teu cuarto. Por qué? Por qué? Por meter a esa tipa no xardín, a morrer só polígamo como todo o mundo, gelipollas. Se cadra Elvira ten algo de razón e foixeme un pouco a cabeza con isto de xogar á guerra. Ademais, creo que lle debo unha disculpa ao meu Kevin por estragarlle o plan coa chavala. Basta. Que pasa, campeón? Nada, aquí aburríndome. Total, estou castigado. Xa, é todo pola miña culpa. Ainda por riba escarallei o tomate con Jessica. Non te preocupes. Jessica acaba de facer unha cobra. E estaba me dicindo que ela está super enamorada do curma de Farruko. Con as tipas. É lei de vida, fillo, é lei de vida. Sempre se enamoran dos guaperas. Valíame máis a pena que quedar xogando contigo as guerras de antes, Como que guerras de antes, quererás dicir guerra moderna. Eu non bicho o equipamento de alta tecnoloxía que levaba. Papá, non digas parvadas, que o armamento ese que levas está super desfasado. Como é super desfasado? É logo que se leva agora. Super desfasado, papá, que hoxe en día o que se leva son a guerra con drones. Con que? Con drones que son robots teledirigidos que sustituen aos soldados de antes. Teledirigidos? Teledirigidos. Teledirigidos como o coche ese teu? Sí, mira, como o coche ese meu. Pero que imagínate que o coche ese está cargado de explosivos, mira. Está cargado de explosivos e... ¡pum! O futuro xa está aquí. Por explosivos que non sexa, que no almacén do Chino Yun vi uns petardos deses tipo reventadedos, que parecen cabezas nucleares. A ver, vai máis a modo que vas a espantar a toupa, papá. Esqueza a toupa, nené. A partir de agora íamos ir por gatos, que son máis fáciles de coñer. Vai, nadie, achégate este sitio, falo favor. E así remata esta peripecia, amigos, cun pai e un fillo xuntos, defendendo a súa propiedade, as súas liberdades, o seu territorio, para que despois digan que a guerra non vale para unir a xente. Kevin, produtor musical. Aí o tes. Xa había tempo que Galloso non traía aquí en África. Eu ainda non sei se me gusta ou non me gusta.
tan misterioso, tan enigmático que... Por eso ten razón, Eu o único que sei del é que é da raza dos gordos. Agora non me digas se é mulato, se é piel roja ou se é ecuatoriano, porque non... O máis inquietante de todo é que lle dea polos pasodobles. Que fai un tipo con esa pinta cantando Paquito el chocolatero? Sabedes que? Que me quero apuntar nun máster que van a dar na Facultade de Santiago. Ás veces, as cousas que saen da boca do meu fillo son ainda máis enigmáticas e inquietantes que o propio King África. Sí, o tipo fala como se estivese posuído polo espírito de alguén que non é el. E mira unha cousiña, nene. Ti sabes o que é un máster? Sí, é un curso especial para titulados. E eu o que quero facer é un máster en produción musical que imparten na Facultade de Ciencias de Información de Santiago de Compostela. Ajá. Que titulación tes ti, se pode saber? Porque eu, o máis parecido que che coñezo a ti a un título é a camiseta que che tocou ano pasado na festa da espuma de Santa Comba que pon Doctor Honoris en cachondeo mental. Correcto. Que pasa? Ese título non vale o que? Non, nene, non vale. Ese título non está homologado. Oh, que lástima. E aí deberíamos relo conto. O carallo é que Elvira quedou un pouco intrigada co asunto. Ois, Kevin, e ti de onde sacache a idea esa de facer un máster? Pois foi outro día na sala de xogos, que había ali un cartel que poñía Máster en Produción Musical. E claro, como eso sempre foi o soño da miña vida, pois dixen eu para min: Ei, Kevin José, apúntate. E foi así. Para, desde cando foi o soño da tua vida ser produtor do negocio da música? Pois de sempre, mamá. Sí, pois os meus amigos, os meus colegas sempre que din: pois a mí o que me molaba era ser cantante de reggaetón, tú sabes. Eu dicía, pois eu o que quero é ser o que se queda con toda a pasta do payaso do reggaetón. Ou este que din: pois eu quería ser, a mí me encantaría cantar como Beyoncé. E eu dicía, a mí o que me molaba de verdad é ser que se despilla Beyoncé. Pirata, si lo que queres é sacar tallada, Nada de andar facendo gilipollas como van os músicos nos escenarios. Sí, a mí o que me gustaría é, pois, ser o que corta o bacallau. Traballar na sombra, facer as cousas importantes. Ai, Moncho, que nené saiu igual que meu pai. É igualiño co avó. Efectivamente, Kevin herdou o fenómeno humano do meu sogro Eulogio. Ainda parece que estou escoitando agora mesmo, Cando nós éramos mozos estábamos ilusionados con ter un grupo de música. El xa era un vello raposo que nada máis que pensaba no negocio. Digamos unha cousa, que deberíamos montar un grupo de heavy metal, deses tipo satánicos ou non sei que, porque o heavy metal é o futuro. Cala a boca, pois que non digas payasadas, por favor. O músico de heavy é un virtuoso, da música, claro que sí. Ademais, mira, eles agora son moito de levar o pelo cardado. Eu non teño ganas de estragar esta melena lacia. Eu aposto por un grupo de tecnopop, que é o que está petando forte agora. Por favor, Moncho, que dellas, error. O tecnopop o que pide é un peiteado fardón, entendes? Non unha melena. O único estilo que emite o pelo lacio é o folk. É dalle co folk, que non... Ti queres montar un grupo folk, porque o único que sabes tocar é a guitarrilla esa que aprendiche na tuna. A bandurria, como está, a bandurria? Sí, é que a bandurria é a gran descoñecida dos grandes instrumentos de corda. Que pasa? Mirade, estamos escoitando, estás minchando os co... Non tedes nin idea do que falades. Agora vostede tamén sabe de música, don Eulogio. De músicos non sei nada, porque son todos uns afeminados como a vos. Pero sei do importante, sei do que é cortar o bacallau. Deso sí que sei, que iso é o importante. Sabedes o que do que vos falo? Non queredes saber. Ainda que nos mate, eu creo que non sabemos por onde quer ir. Digo vos unha cousa: o futuro deste país pasa por ir atrasado en todo menos nunha cousa. Sabedes cal é? Nos grupos melódicos das orquestas, que iso vai para diante. Digo volo eu. Pero que díame, don Eulogio, por favor. Se as orquestas da pachanga é unha cousa de vellos que están a piques de morrer. Agora o futuro é o que decimos nós, o folk, o tecnopop, o heavy metal. Que tan atrevida é a ignorancia. Digo volo eu. Mira, estame dando ganas de volver ao negocio. Sabedes pa que? Para restrejarmos los cartos polos fustiños, Pero claro, non penso volver porque saquei de escaldado daquele incidente que tiven cos gaiteiros.
Fala de cando contratou a lo loco a todos os geiteiros desta parte dos Ayas para controlar o negocio das romerías na posguerra. Lástima que aquela folga salvaxe de fabricantes de palletas o levase á ruína. Basta. Sí, home, sí. Ese home era un visionario. A quen contaba daquela que o Tecnopop e o Heavy a morrer e que as orquestas de pachanga fosen ir a máis? Pois ainda que non o creades, saiu el, O rapaz ten esa visión clarividente do negocio musical. Saca o dixo, Moncho, ese mundo é moi complicado. Ti non ten razón, Ti mira que ben estudiado tiña o negocio dos gaiteiros e o logio, E como acabou? Na ruína. Sabes, é que o mundo da música ten moitos imprevistos, Monchiño. Quen sabe? Se cadra teñen razón. E mira, nene, ti tes pensado algún plan de negocio? Sí. Mira, contrato a todos los músicos da Panorama, contrato a todos los músicos da París de Noia e tamén contrato a todos los músicos dos satélites e con todos eles monto a orquesta máis grande que se vixe en toda a historia do mundo. Se eu teño pensado o nome Panorama dos satélites de París e non contrato os da Orquesta Olympus por non fastidiar o nome. A ver, por favor, esa é unha quimera moi bonita, pero non é factible, xa che digo eu, non é factible. Pero que dis, papá? Se controlas as grandes orquestas, controlas a tallada do negocio. No, eso é certo porque aquí en Galicia págase o que sexa por ter a unha das grandes nas festas. Eso é certo. Unha mente privilexiada, un negocio rotundo e un país con ganas de despilfarrar os cartos en festas. A Kevin nada máis que lle faltaba unha cousa, un socio capitalista. Nada de empezar desde abaixo tentando buscar un nicho de mercado. Eu propoño buscar un circuito collelo e controlar o negocio desde arriba. Sí, home, sí. Nen que fose tan doado contratar así as grandes orquestas. Veña, alegría. Pero como que non? Mira, xa verás. Vou chamar a Jorge, o cantante da Orquesta Panorama, xa verás. Aí está, Jorge. Hola, son Kevin José, de Espectáculos Kevin José. Mira, chamaba ti para preguntarche o teu caché. Mira, tanto me ten. Mira, non quero ni saber. Eu vou che pagar o doble. Veña, ala, xa estamos en contacto. Veña, hasta logo, chao. Ala, xa está. Pero como que xa está? Pero como se ofreces, tío, doble se non sabes nin o que cobra, que? Vamos a ver, Alcer. Se ti controlas a industria, os prezos márcalos ti. Esta xente son músicos, non son asesores financieros. Nunca leen a letra pequena. Que tan pirata e ladrón é o tipo, Non me digades que non dá ganas de comelo a bicos. O caso é que a cousa foi adiante. Abreviando, don Anselmo puxo os cartos, Kevin contratou os músicos e as comisións de festas empezaron a puxar a lo loco por levar ás súas festas a Orquestra Panorama Satélite de París. Mañá é o debut da xira triunfal. Guapo está, É que estás nervioso ou non? Bueno, é que hai moito carto en xogo, pero está todo baixo control, Pero baixo control de que, home? Moncho, non sei como animaches ao neno a meterse nesta armonía. Ti non ves que no negocio da música hai moito imprevisto? Mira como acabou meu pai co negocio das gaitas, Bueno, por favor, malo será que haxa outra folga de fabricantes de palletas. Bueno, e se hai que haxa, é que o mundo das orquestas non está suxeito aos vaivens da economía dos fabricantes de palletas. Sabedes por qué? Porque nas orquestas non hai gaitas. Xa, nené, pero hai outros imprevistos. Xa, pero os imprevistos non son imprevistos se o tes previsto con antelación. Antes. Xa quedo máis tranquila, É un alivio saber que o negocio da música actual non está suxeito aos caprichos dos fabricantes de palletas. Lástima que agora os imprevistos sexen outros. Ardeu o camión! Ardeume todo, ardeu o trailer, todo! Pois que como? Pois levaba o trailer, levaba 10 kilómetros andar na carretera e puxo a arder. A mí que me contas? A mí que me contas, nene, pero vamos a ver, o imprevisto máis previsible no negocio das orquestas é que che arda o trailer, pasa seguido. Que pasa seguido? Pero eu que sabía, nin tiña idea de que había que segurar o trailer, que conta con eso? Mira, nene, ti sabes moito da macroeconomía do negocio, pero fallas no básico, nos detalles miúdos. No básico? Oiche, teño que chequear se ainda estou a tempo de matricularme no máster de produción musical. Se cadra o meu doutor honoris causa da festa da escuma de Santa Comba, a mellor está máis homologado do que ti pensas. Estará, nene, estará eu. Xa non me sorprendo de nada.